A Feira Internacional de Turismo Fitur repetirá como escenario no que a Deputación de Pontevedra presentará a súa campaña de promoción para este 2023. Orixe Rías Baixas, un ano e 1000 ocasións para celebrar a provincia de Pontevedra. É unha homenaxe ao que fomos, ao que somos e ao que seremos, conectado co máis íntimo de nós. É unha invitación ás persoas a que veñan a visitarnos e que nos coñezan, porque, sin dúbida, paga moito a pena vir e coñecer a provincia de Pontevedra, todo o que aquí acontece e a súa xente. A presentación será o día 19 pola tarde no stand de Tour España, no marco dun acto especial dirixido pola artista Julia de Castro. Vai a ser a mellor, a máis emocionante, a máis divertida, a máis sensorial e a que máis vai a sorprender. E a verdade é que iso acontece todos os anos, por lo tanto non estou dicindo nada que non sexa estrictamente real. Ademais, a Deputación contará por primeira vez cun posto promocional en Fitur Screen e divulgará o proxecto de turismo deportivo no primeiro Fitur Sport Tourism Summit. Se o ano 22 foi estratosférico no sector turístico na provincia de Pontevedra, o 23 será planetario. Así que imos a por todas, non? A que a xente volte de novo a mirar cara a nós, a sorprendela, a chamar a súa atención e a facer que desesen con todas as súas forzas vir á provincia de Pontevedra a vivir a orixe da nosa cultura. A Delegación Provincial asistirá tamén á Gala Q de Calidade. Nela revalidaranse os distintivos acadados en anos anteriores e o Museo de Pontevedra recollerá o primeiro galardón Q que se concede a un museo en Galicia.